veciña. Boa tarde, veciños, veciñas, compañeiros, compañeiras. Darvos as grazas por vir a este acto un ano máis, un agosto máis, para conmemorar o Día da Galiza Mártir, onde lembramos a todos aqueles compatriotas e a todos aqueles veciños que foron torturados, violadas, asesinadas, xa non só durante o alzamento militar, o alzamento franquista, sino ao longo dos 40 anos de dictadura franquista. Porque Franco seguiu matando e o fascismo seguiu matando. Seguiu matando tanto como que fusilou tamén a noso alcalde, non? A noso alcalde Manuel Hermo, que conmemoramos ano a ano e día a día, sobre todo a xente que estamos e que temos cargos dentro dun goberno municipal. Un 17 de agosto do 36 fusilan en Pontevedra a Alexandre Bóveda, simplemente por defender a democracia e por defender o povo. Un 12 de agosto do 75, a policía político-militar de Franco asesina pola espalda a Moncho Reboiras. Moncho Reboiras, o patriota galego asesinado en Ferrol. E un agosto máis estamos todos aquí para conmemorar a ele. Pero eu creo que neste agosto xa non é suficiente con lembrar. Non é suficiente con facer memoria de todas aquelas persoas que deron súa vida por defender a democracia. Eu penso que en este agosto eu quero decir alto e claro que temos que combatir o fascismo, porque o fascismo xa non está latente, o fascismo está nas redes sociais, o fascismo está na rúa. É indecente que un diputado do Parlamento Español, un diputado de Vox, socio do Partido Popular, diga a día de hoxe que hai que sair a cazar inmigrantes. Despois que vamos, nós? Eso é indecente. Non escoitamos o Partido Popular decir nada en contra deso. É indecente que unha concelleira do Partido Popular da Pobra do Caramiñal que exerce a docencia o ano pasado quixera organizar unha excursión ao Valle dos Caídos, que debía ser como ir a por aventura. Aínda boé que os pais e nais paralizaron esa excursión. E o Partido Popular non dixo nada. En cambio, ano pasado, cando se conmemoraba os 50 anos do asesinato de Moncho Reboiras, cando moitos compatriotas galegos e galegas quixeron lembralo poñendo esculturas en diferentes concellos, si tivemos que escoitar ao Partido Popular decir mentiras sobre Moncho Reboiras. Por eso chegou o momento en que xa non podemos calar, e os temos que combatir como non sabemos, ca dialecta, pero tamén apoiando a gobernos que alto e claro din que hai que paralizar o fascismo e que o fascismo se ten rostro do que os din abertamente partidos como vos ou dos que o apoian e moitas veces calan como o Partido Popular. Eu xa sin máis vou vos avisar con Pieito Lobeira, membro da Executiva Nacional, que vai afondar moito máis na figura de Moncho Reboiras, un dos últimos asesinados polo franquismo, por eses fascistas. Moitas grazas. Boa tarde, moi obrigado pola vosa presenza e o recoñecemento tamén ás compañeiras e compañeiros da Asamblea Local do Bloque Nacionalista Galego aquí na Pobra do Caramiñal, porque actos como este son moi importantes, son imprescindibles, máis nos tempos do desamparo que nos tocan vivir na actualidade. É moi importante ter sempre presente todo o que pasou, non esquecer nunca o que nos fixeron, para que isto nunca máis se volva a repetir. Neste caso, neste ano, as compañeiras e compañeiros da Pobra do Caramiñal decidiron centrar tamén a súa atención nun caso específico dunha persoa que foi asesinada pola dictadura franquista. Foi Moncho Reboiras. Moncho Reboiras era un mozo de 25 anos, case veciño de aquí, no fondo da ría, en Dodro, nacido, era un mozo traballador, un mozo fillo dunha familia humilde, popular e traballadora, un mozo que desde moi novo se dedicou a intentar organizar, implantar o nacionalismo galego no ámbito político, sindical, cultural, unha persoa que estaba moi ligada á defensa do idioma galego, da súa lingua, da lingua dos seus pais, dos seus pais, como un elemento tamén de defensa dos sectores populares, non como é o caso da lingua galega. Moncho Reboiras foi, so dixo Amparo, non foi exactamente a última vítima mortal do franquismo, mas si foi a última vítima mortal do franquismo en Galiza. Matárono o 12 de agosto de 1975. Foron a por el. Matárono por ser nacionalista galego. Perseguírono a él e aos seus compañeiros e compañeiras, perseguírono, tiroteárono e finalmente matárono de 3 balazos polas costas nas rúas de Ferrol.
A policía chegou inicialmente a dicir que fora un suicidio, porque xa sabedes que os policías franquistas non mataban a ninguén. É difícil suicidarse disparándose a un mesmo 3 disparos polas costas. E vos diredes por que isto que pasou aí 50 anos, 51 anos, aínda hoxe nos está congregando aquí e homenaxeamos e lembramos 51 anos despois dese asasinato o caso de Moncho Reboiras. Pois claro que o facemos. Facémolo aquí, na Pobra, fixémolo en máis concellos, seguirémolo facendo e facémolo por varios motivos. O primeiro deles, e isto non é egolatría colectiva, facémolo primeiro porque Moncho Reboiras é un dos nosos, foi un dos nosos. Foron a por el porque era nacionalista, porque se encargaba de entrar a traballar, fixadevos vos, en centros fabrís, en fábricas, en centros de traballo, para intentar montar o sindicalismo nacionalista. Montaba asociacións culturais, estaba moi interesado en crear estrutura política nacionalista aínda en tempos de clandestinidade en plena ditadura militar. Matárono, por tanto, asasinárono a Moncho Reboiras por ser nacionalista galego. E nós iso non o imos esquecer. Mataron a un dos nosos. E no seu nome tamén outros compañeiros e compañeiras que tiveron, nalgúns casos, que sufrir tortura, persecución, exilio. Foi unha xeración extraordinaria, non sei se irrepetible, unha gran xeración que o deu todo a cambio de nada. Eran mozos e mozas valentes, coherentes co seu país, que non procuraban nada, que desinteresadamente loitaban polo ben común, pola defensa do seu país, das clases traballadoras do seu pobo. E a resposta que obtiveron pois foi justamente a cadea, a represión, o exilio, a tortura ou, como aconteceu con Moncho Reboiras, directamente a morte, o asasinato. Estamos tamén aquí porque os símbolos son moi importantes para calquera pobo, para calquera nación, para calquera comunidade humana, para todas. E especialmente para unha nación como a nosa, como Galiza, negada, que ten que procurar referencias, símbolos que cumpran un objetivo de unir a unha formación social, neste caso, o pobo galego. Todos os povos, todas as nacións teñen os seus símbolos. Tamén os estados imperiais, e se non mirade, pois con isto do Mundial de Fútbol, se o Estado español utiliza ou non, precisamente, os símbolos ao seu servicio. En calquera caso, Moncho Reboiras, sin pretendelo, converteuse nun símbolo. E non debemos lembrar só a Moncho Reboiras pola súa morte, senón fundamentalmente pola súa vida e polo seu traballo, montando asociacións culturais, creando, como vos digo, estrutura sindical e política ao servizo do nacionalismo galego. Ese era Moncho Reboiras. E aquí neste contexto, e tamén o dixo Amparo, onde debemos acender as alarmas, porque 51 anos despois da súa morte física, ven agora o Partido Popular para intentar matalo despois de morte. Din del que era un delincuente. Quero aclarar o seguinte: Moncho Reboiras, como sabedes, nunca matou a ninguén. A ditadura militar franquista, sí, a moita xente, a millares de persoas. Tamén aquí no Pobra do Caramiñal, como se calou. Moncho Reboiras nunca matou a ninguén. A ditadura militar, sí. Que o Partido Popular se atreva a utilizar o argumento indecente de que Moncho Reboiras era un delincuente significa, por oposición, que si él era un delincuente, había un Estado que era unha ditadura militar franquista que, según estes señores, segundo estes individuos, sería lexítimo e sería legal. E, por tanto, a loita antifranquista pois sería, efectivamente, un acto de delincuencia. Mirade, eu coñezo moita xente, seguro que todos e todas vos, coñezo xente do PP, algunha xente do PP que son franquistas na intimidade. Agora non, agora saen do armario. E dicir que Moncho Reboiras era un delincuente, un señor que morreu pola democracia, polos dereitos, pola posibilidade de expresarnos libremente, por ter un posto de traballo, por acabar cunha ditadura militar sanguinaria, como houve en Galiza, en todo o Estado español, chamarlle delincuente é un acto indecente. E non é propio dunha formación política que se diga democrática. Por iso digo que están saindo do armario e amosándose como que son fillos do franquismo. Nós somos fillos de Moncho Reboiras, netos de Moncho Reboiras, e estamos moi orgullosos de serlo. E finalmente, tamén estamos aquí por outra cuestión. Moitas veces teñen dito de nós, os galegos e das galegas, que somos un pobo, temos esa fama seica, un tópico que é injusto, de que somos un pobo sumiso e obediente, dócil, que nunca levantamos a voz. Moncho Reboiras demostra justamente o contrario. Non pode haber represión contra un pobo que é obediente e que cala. Non,
na represión de Moncho Reboiras, todas elas, as súas compañeiras e compañeiros, desde os que acabaron exiliados en Portugal até os que acabaron encadeados durante anos, os que acabaron sendo torturados dunha forma feroz, inda que eles non o pretendan, si retratan unha situación, e é que este é un pobo rebelde. E hai de todo, efectivamente. Hai xente colaboracionista, hai xente que se vende, pero hai xente coherente. E este é un pobo que bota abaixo ese tópico tan insusto de que nacimos para ser escravos ou emigrantes. Non é certo. Nacimos tamén para poñernos en pé e defender o que é noso. Moncho Reboiras simboliza, ten esa importantísima carga simbólica de ser un home que se pon en pé diante dunha ditadura militar. E se iso fixeron diante de Franco, nos desde logo non temos ningún problema en facelo agora diante do Partido Popular, evidentemente. E remato. Eu non son crente, eu non son católico. Por suposto, respetamos todas as crenzas e demais. E non sendo crente, tamén vos digo que me gustaría imaginar que o que pensaría Moncho Reboiras 51 anos despois da súa morte ao mirar pois esta situación. E estou seguro de que el, se fose quen de contemplar este acto, todos os actos que se lle fixeron en todo o país, que se lle siguen a facer, as esculturas, ollo, monumentos pagados por suscripción popular, non hai cartos públicos, por suscripción popular. Se el soubese das homenaxes que lle están facendo en todo o ancho e longo do noso país, as rúas que lle dan nome e así sucesivamente, estou seguro que estaría satisfeito e que se sentiría feliz e orgulloso. Feliz e orgulloso xa non só por unha cuestión de susto recoñecemento persoal, senón fundamentalmente porque 51 anos despois da súa morte, do seu asasinato, esta xente, esta policía, este franquismo que pretendía non só matar unha persoa, non só acabar cun ser humano, senón acabar con unhas ideas, cun movimento político nacionalista, do que se dan conta 51 anos despois, é que nunca tivo tanto vigor neste país o movimento nacionalista. Ten carencias, sí. Temos que avanzar, sí, pero estamos aí, continuamos a senda de Moncho Reboiras. Estaría feliz de contemplar de que a súa non foi unha morte inútil. Valeu! E el, Moncho Reboiras, sin pretendelo, 51 anos despois converteuse nunha auténtica semente de vencer. Compañeiras e compañeiros de corazón, obrigado por este acto, por estardes todas e todos aquí. Viva Moncho Reboiras, viva Galiza Ceibe e Popular. Viva! Moitísimas grazas, oremos facer como todos os anos unha ofrenda floral e despois pois interpretar o noso himno galego. E lembrade que o fascismo se combate, que somos importantes cada un de nós, no supermercado, nas aulas, cando escoitemos a un profesor decir que ca ditadura se vivía mellor, nas tabernas, cando escoitamos decir eres o único negro que me cae ben. E nós, por suposto, para o ano, imos parar nas urnas ao fascismo entre todos e todas vós. Grazas unha vez máis. Volvem. Ayo, depende. Para cantar o himno.
Yeah.